Esta é Pili. Tras seguir adiante agora, elabora súas famosas croquetas para levar. En Naturgy ofrecémoslle facilidades de pagamento. E pronto aforrarán a súa factura porque a súa comunidade puxose de acordo para instalar as nosas placas solares. E que se todo está cambiando, queremos poñercho fácil. Infórmate dos nosos produtos e servizos en naturgy.gal.